Primeira xornada de peche de actividade non esencial no Carballiño, Boborás e Oiriso. A oposición do Carballiño fai presión no Concello sobre a tardanza de máis de sete meses para conceder as asudas a PMS e autónomos. O goberno local asegura que ditas asudas pagaránse nos próximos 15 días os 300 de solicitantes. A Xunta apoia o desenvolvemento da Asociación Veciñal do Casar e Balboa en Pena Corneira, Leiro. O se visitaron as melloras o delegado territorial e a directora xeral da Administración Local. Ola, que tal? Moi boa noite. O Carballiño, Boboraso e Iriso amenceron o como os concellos de toda Galicia coas restriccións máis severas. Primeiro día de peche de actividades non esenciais. O Diario Oficial de Galicia publicaba onte pola noite as novas restriccións que xa están en vigor no Carballiño, Oiriso e Bóboras. Os máis afectados son os bares e restaurantes, que salvos que ofrecen produto para levar, tiveron que votar o peche xa. Limítase a actividade nos establecementos vinculados a espectáculos públicos e actividades recreativas, co peche de cines, teatros, auditorios, espectáculos deportivos, salas de xogos, pabillóns, recintos deportivos, gimnasios, piscinas parques, multiocios, museo, bibliotecas, restaurantes, bares e ocio infantil. A medida non vai afectar os establecementos de actividade retallista para os comercios que poderán permanecer abertos. Recordamos que as demais medidas son as correspondentes ao nivel 3 de alerta, a restricción de mobilidade fora da área perimetral destes tres concellos e a prohibición de reunións entre persoas que non sesan conviventes. O alcalde do Carballiño, Francisco Fumega, vende de remitir unha carta ás autoridades autonómicas para solicitar unha liña directa de asudas para os sectores máis afectados polo peche dos negocios no Carballiño. Na carta que se enviou hoxe o delegado territorial da Xunta en Ourense, entre outras autoridades do Goberno Galego, explícase a situación económica extrema que padecen estes negocios afectados polo peche e reclamase unha entrevista para precisar o apoio da Xunta. Francisco Fumega insta a que a Xunta recorde que este sector, debido ao auxe turístico e a dinamización da vila nos últimos anos, destaca polo gran número de locais, sobre 100 aproximadamente, e tamén polo gran número de traballadores. Di que sosteñen unha parte moi importante do tecido económico do Carballiño. Solicita que se poña en marcha dende a Administración Autonómica unha liña de axuda directa aos establecementos pechado por estar obrigados, como por exemplo, va ou sinaxios ou tamén por non poder dar servizo no local, como aos restaurantes. A comarca do Carballiño presenta hoxe unha cifra de casos activos de coronavirus de 246. A capitalidade o Carballiño sube en 5 ata alcanzar os 185 pacientes de COVID-19 en seguimento. Oxe, o Concello do Carballiño registra unha xornada con máis contagios que altas, subindo o número de casos activos en cinco. Deste xeito, pasan dos 180 de onte aos 185 de ose O Carballiño segue a preocupar as autoridades sanitarias pola súa evolución en aumento nos últimos días. O Concello de Boborás é outro foco máis importante, subindo dos 29 de onte aos 31 casos activos de oxe. Sobe tamén o Concello de Punxín, dun caso positivo a 25, dous nesta xornada, e tamén o fai San Cristóbo de Cea, que pasa dos 8 de onte aos 9 de oxe. O único concello que baixa é Beariz, dos 7 casos de onte aos 6 de oxe. Por outro lado, Irixo manténse con 7, mas Ide tamén queda igual con 4 casos, e Piñor e San Amaro cun positivo cada un. Todos os concellos piden Un día tras outro que teñamos prudencia, que se responsables, que limitemos as saídas o mínimo indispensable e agardan unha vez máis que estas medidas as máis duras das impostas dende o estado de alarma asuden a estabilizar a situación do coronavirus nos vindeiros días. A Comunidade Galega supera xaos 5.600 casos de coronavirus con maior incidencia na provincia de Urense. Galicia alcanza na xornada de óseos 5.675 casos activos de coronavirus, cuas cifras máis altas de contasión na provincia de Urense. Do total de pacientes positivos, 48, un menos, están nas unidades de cuidados intensivos e 317 en unidades de hospitalización, 23 máis caonte. Resistraronse nas últimas horas a cifra de 11 fallecementos o que fai un total de 847 mortes dende o inicio, da pandemia. A provincia de Urense, rebaixa os contagios con 76 novos esta xornada. A área sanitaria de Ourense, Berín e o barco de Valdehorras registraose unha baixada de 5 casos activos ata os 1.489 cun descenso nos contagios, que pasa dos 94 que houve onte, os 76 de hoxe. Do total 120 están ingresados no hospital, 5 menos e tamén hai unha persoa menos na unidades de cuidados intensivos ata 15. O Hospital de Urense cancela as operacións que non cesan de urxencia para así aliviar o servicio de asistencia. A actual ocupación das camas de críticos tanto de pacientes COVID como non-COVID así como número de pacientes en plantas susceptibles de requirir atención intensiva mantén unha alta ocupación de pacientes críticos o que aconsella limitar a actividade cirúrxica programada para asumir con seguridade a atención cirúrxica urgente preferente e ancolóxica. A actividade cirúrxica programada aprazable está se adiando ou ben substituindo por procesos que non requiran de cuidados intensivos post quirúrxicos, nin tampouco de estanza hospitalaria, para así salvagardar a capacidade de ingreso en previsión das necesidades derivadas da actual situación e do reponente de ingresos habituais neste período do ano. A oposición do Carballiño fai presión o Concello polo retraso de sete meses. Nas asudas autónomos e PEMES pola súa banda o goberno local asegura que nos vindeiros 15 días pagará estas asudas os 310 solicitantes. O Goberno Local asegura que as asudas para autónomos e pequenas empresas, logo de sete meses, empezarán a chegar os solicitantes. A partir de hoxe, as asudas concederánse segundo os 310 traballadores entreguen a documentación precisa. O Concello asegura que lle se gustado concedelas antes, pero que os procesos retrasáronse. Se topase en plazo, en como ten que ser, hai que chegar a todos os autónomos, axudalos a todos, a todos aqueles que pediron axuda. gracias a Dios, os 300 e pico autónomos que a solicitaron van a recibir a axuda como moito, como moito, un plazo de 15 días, eh, bueno, pois, eh, indudablemente, oi, ojalá os pudéramos haber pagado fai tres ou cuatro ou cinco meses, pero, bueno, as cousas chegan cando chegan, a oposición que este tranquila, que aquí o que hai que axudar é que, a quem hai que axudar. Pola súa parte, a oposición critica que o goberno local tarde tanto en facelas efectivas. Para o Partido Popular, o proceso dilatarase máis do que o Concello ten previsto, asegurando que se se cumpren os prazos, algunas quedarían sen tramitar ata final de ano. E preguntanse que pasaría co dinheiro que non se puidera destinar. Queremos mostrar a preocupación do, do Partido Popular, do Grupo Municipal do Partido Popular no, no Carvalleño, polo tema, esta, polo tema das axudas a, a autónomos e a pequenas empresas. Eh, nos, non sabemos non sabemos se si estas axudas se van poder pagar neste ano neste ano 2020 ou van ter que quedar para o ano 2021, porque xa anunciamos no seu día no, no pleno o, o, que, o que levaron estas bases, que tal como estaban redactadas iba a ser moi difícil que se pudieran, que se pudieran pagar neste, neste ano 2020 eh, é o que nos estamos atopando non? Eh, a día de hoxe que é 22 de outubro 22 de outubro ainda non saliu a lista eh, dos beneficiarios eh. esto que supón que todavía queda un plazo de 15 días de 15 días hábiles para eh, que poidan presentar esa documentación os que foran admitidos como posibles beneficiarios non? o día que estamos pois poñémonos xa no 12 de novembro non? para, solamente para presentar a documentación. Tal como están redactadas as bases, as que non estuveran concedidas o día 15 de novembro, que se non mirei mal é a domingo, eh, quedarían automáticamente denegadas. Por iso, urxe xa eh, que o Concello do Carballiño eh, amplíe ese plazo que ele mesmo se puxo. Non, non habería maior problema con que pudieran con que pudieran modificar ese plazo. Non? Eh, informar a xente de que, de que ese plazo automáticamente foi ampliado. Que pasa? que se si este plazo vai hasta o día a 12 de, de novembro, van ter que resolver aproximadamente 300 peticios eh? nun día hábil, eh? que quedaría solamente o venres 13, se si non recordo mal, de, de novembro. Entón, urxe que o fagan. Dende Espazo Común un, registraron na xornada de hoxe unha solicitude por escrito para que se convoque de xeito urgente un pleno extraordinario coa finalidade de pechar un plan de contingencia de aplicación inmediata que inclúa xa o pagamento das subvencións da primeira fase, os 360.000 euros, a activación e simplificación do procedimento da segunda fase acordada tamén en abril de 650.000 euros hai unha cousa que é innegable, por desgracia para, para este povo. Van sete meses desde que comezou a pandemia, van case seis desde que acordamos unha primeira fase de axudas por 360.000 euros. E, eh, o único que recibiu axudas do Concello do Carballiño até agora foi a empresa de Vigo que se contratou por daza 7.400 euros, que esa así se cobrou para eh, facer, non se sabe moi ben que é relacionado cas axudas. A partir de aí, as únicas cousas que fixo en sete meses o goberno do Carballiño foi organizar unha semana gastronómica, organizar rutas de bebidas e subir yo e os veciños do Carballiño. Creemos que non se axusta en absoluto que este povo precisa, non é xusto para a xente que está pasando mal e o que imos pedir é que o goberno de Fumega, Fumega especialmente, desperten dese, desa siesta, dese sono eh, no que están agora mesmo sumidos, eh, alonxados, como digo, do que o povo necesita e entre todos, se aqueles sós parece que non lo dan feito, pois a, a partir dese pleno podamos, como digo, establecer de verdade xa un camiño real de axudas, se active esa segunda fase que se tarda tanto como a primeira, pois xa casi vai chegar tarde para moita xente porque entre a primeira e a segunda tínhamos un millón de euros que tiñan que estar prácticamente xa na rúa que tiñan que estar servindo para que a agonía que está padecendo o tecido económico local, os autónomos os hostaleiros, os comerciantes fora máis levadeira e intentar que con eso se pudera subsistir ata que veñan tempos mellores O tenente de alcalde, Manuel Dacal, asegura que dende o Concello estarán apoyando a todo o tecido empresarial da vila, en especial os que están sufrindo as maiores restriccións. A decisión da solicitude de pleno extraordinario di Edo Alcalde. Temos que estar. A oposición, bueno, ten que facer a súa labor, pareceme correcto, pero nos estamos chegando a todo, estamos chegando ben lentos, pero seguros, que, que eso sí é importante, que despois se te que dar para atrás a cousas repito, ojalá pudéramos dar, xa fai moito tempo, pero bueno, as cousas son así, a administración funciona desta maneira, tivemos un problema de pandemia con todo isto, eh, indudablemente que se pudo a mellor haber chegado con antelación, bueno, pois, pero bueno, eh, así estamos, eu creo que hai outras, hai outras eh, do cual non me alegro, outras vilas, outras ciudades, outros que todavía non, han, non chegaron a nada deso, Carballiño hoxe está, estará, a partir de agora vai seguir estando co, a nosa hostelería, co noso comercio, coa aqueles autónomos que dunha maneira ou doutra están sufrindo o que están sufrindo, e ordo máis que teñan paciencia, que lle toca durante tres anos pois, pues, ter bastante paciencia, que é o que lle queda. O pleno, bueno, pois, pues, que o decido o alcalde, que é o que ten a máxima autoridade. E unha boa nova neste día o Concello do Carballiño amosa a súa satisfacción da valoración da Asunta de Galicia do proxecto no que se solicita a declaración da Festa do Pulpo como Festa de Interese Turístico Internacional. Secretaría de Turismo do Goberno Central xa conta co proxecto de solicitude para a declaración da Festa do Pulpo como Festa de Interese Turístico Internacional. Os trámites para a elaboración do proxecto retrasaronse un ano debido ao cambio da normativa, ampliando os requisitos para a súa obtención, sobre todo no referido a vertente da información digital. O Concello agradece a colaboración das autoridades responsables de turismo da Asunta de Galicia, en especial a directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, polo apoio e que ve en esta nova como un pulo de enerxía a pesar da situación que está vivindo o Concello nestes días. Turismo de Galicia tivo en conta o arraigo na sociedade e tradición desta festa, a capacidade organizativa e as posibilidades de alosamento na vila, a promoción e difusión da festa nos medios de comunicación e a capacidade digital dos contidos. A Xunta apoia o desenvolvemento da Asociación Vecinal do Casar e Balboa en Penacorneira, Leiro, o delegado territorial da Xunta e a directora xeral da Administración Local visitaron ose as melloras. A directora xeralda Administración Local, Natalia Prieto, acompañada polo delegado territorial da de Xunta Nourense, Gabriel Alén, visitaron as instalacións da Asociación de Veciños de Casar e Balboa de Lamas en Pena Corneira. Estiveron acompañados polo alcalde de Leiro, Francisco José Fernández, e polo concelleiro, Luis Iglesias. Pues, eh, vimos a visitar eh, as eh, obras de ampliación do local social da Asociación eh, de Vecinos de aquí de Lamas para eh, ben, pois, eh, comprobar eh, como se destinan as asudas que dentro da Xunta de Galicia eh, acordamos eh, repartir eh, este ano eh, son eh, unha chega este ano para esta asociación de preto de 17.000 euros que ten por obxeto a condicionar e mellorar o local social para seguir prestando eh, por parte destas asociacións de veciños que eh, fan unha labor importantísima de cara a dinamización veciñal e para continuar prestando mellores servizos aos veciños e, veciñas e polo tanto dentro da Xunta de Galicia pretendemos continuar fomentando o asociacionismo continuar con esta liña de axudas que este ano alcanzou preto de 2,5 millóns de euros euros e que na provincia de Ourense chegou a 34 asociacións con un importe de máis de 500.000 euros e, polo tanto, consideramos de na Xunta de Galicia que é fundamental continuar apoiando estas asociacións para que poidan desempeñar a súa labor tan importante como digo para os veciños e veciñas. Pues nunha das actuacións de estas subvención da Administración local, aquí coa directora, directora Seral e o coalcalde, concelleiros e, e veciños eh, desta asociación, e bueno, ensalzar un pouco o traballo das, das asociacións, das directivas destas de asociacións que promoven o asociacionismo e a relación e interacción entre os veciños dos povos, que non sempre eh, se produce esa interacción e é moi necesaria nos povos. Por lo tanto, bueno, penso que son fondos moi necesarios e bueno, animar eh, o asociacionismo eh, principalmente no rural, tanto aquí en este concelho como en toda la provincia de Orense, pues para, para en caso de futuras subvenciones, pues animar a seguir promoviendo estas, este tipo de iniciativas. A entidade veciñal recibiu 17.000 euros de axuda este ano para ampliar as súas instalacións e para adquisición de mobiliario para o espazo de cociña. Desta de contía, 12.000 euros estiveron destinados a realizar obras no local social e o restante para dotalo de servizos. Dende o Concello destacan a posibilidade de apoiar a economía local con este tipo de accións. Bueno, pues a verdad é que agradecerlle a Xunta de Galicia pois pues apostar polas asociacións. Eu xa falou tanto o delegado da Xunta como a directora xeral de, da labor que, que fa a Xunta con este tipo de axudas eu quería destacar que tamén a parte do que comentaron eles pois que, que é moi importante tamén para o tecido empresarial da, de, que neste momento pola pandemia está a sufrir pois aquí traballaron empresas da zona e entón pois esos son os ingresos que lle veñen moi ben tanto bueno, pois o constructor como o fontanero como o electricista pois son xente da zona e que sempre se agradecen en, eses investimentos. E nada máis, agradecer a Xunta de Galicia que sigan apostando polas asociacións que, que bueno, eh, a parte no rural que sempre estamos así un pouco desfavorecidos, o sea, é que estas axudas que nos veñen que nos veñen moi ben. Seguirle agradecendo que nos próximos anos volvan a contar con nos. Moita Ademais do apoio ás as asociacións veciñais, a Xunta tamén colabora co Concello de Leiro noutras líneas de axuda neste ano, que superaron o millón de euros no ámbito medioambiental, infraestructuras e proxectos consuntos coa mancomunidade. O Grupo de Goberno de Castrelo de Miño denuncia graves irregularidades do goberno anterior do Bloque Nacionalista Galego en materia de transporte municipal. O alcalde popular Sinalou que tra la consulta ao Servizo de Mobilidade da Xunta de Galicia para coñecer a situación administrativa do Servizo de Castrelo Bus, recibiu a resposta de que non constaba ningunha solicitude do Concello de Castrelo a tal efecto. Ante esta ilegalidade, di do anterior grupo de goberno, o alcalde e o seu equipo están a estudar a posibilidade de iniciar medidas legais. Este servizo estivo en funcionamento sen ninguna cobertura legal prestado mayoritariamente por voluntarios de protección ción civil, os cales cobraban unha asignación fixa por hora non sometida a normativa fiscal Vicente. Así o explica o actual goberno do Partido Popular que cancelou provisionalmente o servizo e iniciou unha serie de negociacións con membros do sector do taxi de Castrelo de Miño para topar alternativas. Pola contra o anterior grupo de goberno do Bloque Nacionalista Galego defende as súas actuacións, aseguran que o servizo municipal de transporte conta coa ordenanza municipal reguladora e que foi debatido, acordado e aprobado no pleno municipal do 26 de outubro do ano 2011. Non contou din con ningún voto en contra dos partidos da do oposición naquel intre. Afirman que o Servizo tenga autorización de transportes da Xunta de Galicia. A única condición que lle puña a Xunta o Concello di que era que o Servizo se prestase só so dentro do termo municipal de Castrelo de Miño. O Partido Socialista pide recursos informáticos para o alumnado dos centros de ensino de Rivadavia. O PSDG peso e derribada vía denuncia a falta total de previsión da Consellería de Educación, que di que nas últimas semanas se está dedicando a facer enquisas aos pais e nais para coñecer que familias dispoñen de posibilidades de acceso a internet e dispositivos informáticos para realizar as tarefas escolares de xeito telemático. Os socialistas critican que non se aproveitase a pandemia para coñecer de primeira man que familias tiñan acceso a banda ancha e cales non, para poder dar solucións antes do comezo do curso escolar. Os socialistas critican que eh, co colexio da Alameda aberto podería estarse a traballar doutra maneira, con desdobramentos de aulas, aproveitar para desinfectar e limpar unhas aulas, empregar outras libres ou permitir clases máis personalizadas coa presenza de menos alumnos ou producirse un reparto nas diferentes aulas. E o bloque nacionalista galego do Concello de Ribadavia lle pregunta o goberno local pola celebración da feira desta fin de semana. Este sábado 24 corresponde celebrar a Feira Quincenal de Rivadavia. A formación nacionalista asegura que non é boa alarmarse en maior fundamento, polo que amosaron o seu interese en saber se o alcalde de Rivadavia se ten dirixido ás autoridades sanitarias competentes ou se xa existe algún aviso das mesmas autoridades sanitarias que desaconsellen estes momentos a celebración de mercados na Rúa. Para a formación resulta rechamante que o alcalde de Castrelo de Miño anunciara a supesión da súa feira ata novo aviso e para preservar a saúde colectiva unha feira que correspondía en Castrelo para este domingo día 25 e por iso a formación nacionalista pregunta ao goberno local de Rivadavia por que dous concellos limítrofes toman decisións completamente distintas sobre as súas feiras en un momento tan delicado para a saúde pública. E lembramos que o Cine Club do Carballiño mantén a cancelación das súas proxeccións dos Benres. Dende a dirección do Cine Club tomaron a decisión de manter a cancelación do seu ciclo de cine que ten lugar cada venres en dúas sesións no Auditorio Municipal do Carballiño. Dende a dúas semanas estánse a cancelar as proxeccións ou decretarse as medidas sanitarias de restriccións correspondentes ao nivel 3 de alerta. Dende o Cine Club aseguran que as cousas ainda non están ben, polo que non retomarán as proxeccións. Ademais, despois eh, da, eh, da orde do Diario Oficial de Galicia de onte a noite, xa unha obriga o permanecer pechadas tamén as salas de cine. A película que estaba prevista para este venres día 23 era uno para todos. Recordan que de momento é un aprazamento e que retomarán a proxección das películas cando a situación sanitaria o permita e as autoridades así tamén o permitan. Onde sí que vaya a seguir o cine en Leiro? Porque O Nuevo Cine de Leiro va a estrear esta fin de semana a película de animación infantil Trolls 2 gira mundial. Maña Benres, o sábado e o domingo e o lunes e os sobes da vindeira semana, o Novo Cine de Leiro ofrece un filme para desfrutar en familia, en especial os máis pequenos. Trátase da estreia de Trolls 2 Gira Mundial. Os horarios de proxeccións para Benres, sábado e domingo, será entre sesións ás 4, 6 e 4 e 8 e media da tarde. E para o próximo lunes e sobes, horario será ás 6 e 4 da tarde. Con motivo do Día Mundial das Bibliotecas, o Espazo de Rivadavia vai a celebrar unha nova actividade de Ler Conta Moito. O sábado 24 de outubro e o Día das Bibliotecas e para celebrarlo, dende a Biblioteca Municipal de Rivadavia preparan unha actividade do programa Ler Conta Moito da Rede de Bibliotecas de Galicia. Será no Auditorio da Casa da Cultura, cinco e media da tarde, con todas as medidas de seguridade e sanidade do COVID-19. Trátase de Brincavai de Pago Nogueiras, un espectáculo de contos e cancións moi divertidas, no que os máis pequenos pasarán unha boa tarde. Ose día 22 de outubro é o Día Internacional da Tarta Mudez. Esta data celebrase como apoio ás persoas que padecen esta condición e que ás veces non atopan os apoios suficientes para desenvolverse normalmente no día a día. A tartamudez é a palabra coa que xeralmente coñecemos a disfernia ou disfluencia da fala, un trastorno comunicacional que ten como característica a interrupción involuntaria ao falar e ben acompañada de medo. As causas que o provocan non se coñecen, pero os estudos demostran que é nun 80% hereditario. En oído deportivo, o equipo de balomán de Rivadavia, Carnes do Ribeiro, vai a xogar este sábado contra o calvo Siria Carballo. Este sábado xogan contra o calvo Siria Carballo un dos equipos máis fortes da categoría invicto a o de agora no pabillón municipal de Rivadavia o Consello. O aforo sigue sendo de 60 persoas, polo que darán prioridade de entrada os socios ata as 17.45 horas da tarde e a partir de aí ata completar aforo. Recordan as normas de acceso sanitaria, control de temperatura na entrada, resistro de datos persoais, Uso obrigatorio de máscara en todo momento, utilizar o sel desinfectante de mans na entrada ao pabillón, manter a distancia de seguridade e tamén está prohibido comer e beber dentro da instalación. Tampoco se pode permanecer de pé no pasillo do acceso. Predicción de choiva con treboada para mañá a primeira hora no Carballiño. Os teos estarán algo máis despesados pola tarde. Manténse as temperaturas moi similares as de hoxe, 16 graus de máxima e 9 graus de mínima para mañá venres. Tamén no Concello de Rivadavia vai haber choiva e treboadas a primeira hora da maña. E ceos que estarán cubertos e irán despesando pouco a pouco o longo da xornada. Tamén teremos para maña benres temperaturas moi similares as de hoxe no Concello de Rivadavia con 18 graus de máxima e 10 graus de temperatura mínima. E hoxe, como todos os xoves, ímonos de viaxe con Armando. Despois deste informativo, e vai a ser a Tacanmor, en Canadá. Se queren seguir estando informados, xa saben, teñen que dirixirse a nosa página web www.badalnovas.com ou tamén poden informarse dende a nosa página de Facebook. Que pasen unha moi boa noite e ata mañá.